temos o problema de acceso a internet. Vale, acaba de sair un estudio esta semana ou a semana pasada, non lembro ben, que é o estudo que fixo o traballo de campo máis grande do país. Non vos sei dicir si de Europa, pero do país sí. Vale, é o informe Infancia, Adolescencia e Bienestar Digital. Entrevistaron a 93.153 estudiantes. Vale, que sacaron de aí? Que o primeiro móvil se lles dá aos nenos con 10, con 8 anos. Que o 10%, 10,1% dos e as adolescentes consumides pornografía de forma habitual. Pero o primeiro acceso á pornografía é con 11,5 anos de media. E a maioría das veces é por accidente. É porque sale como un anuncio. Claro, se tes 12 anos e te sale unha tía en tetas, non? Clicas. E despois tamén o 31,3% do alumnado que ten ou tivo parella din que sufriron cyberdating violence, vale? Que é que che controlen as amistades en redes sociais, que che controlen con quen, como e onde estás, ou que directamente a túa parella che revise sin consentimento o teu teléfono móvil. Todo iso non se pode facer, por se hai dudas, pero a veces hai dudas, vale? Porque claro, o mito do amor romántico é entre unha pareja que se quiere non hai secretos. Se non hai secretos, por que non le voy a dar as contraseñas? Non? Pero isto non é da hora, Estamos agora levándonos todas as mans á cabeza de que, claro, que veñen moi machistas porque todas estas ideas, pero isto dixeron a min cando eu era adolescente, Isto xa era unha idea que eu tiña no 2005.